Entón, hai anos que sí, hai anos que non. Este ano non é especialmente, digamos, abundante, pero ainda non acabou a tempada. Houve un pico antes de chegar ás festas e agora seguramente volverá a haber outro. A gravedade do que vai a acontecer verémoslo sobre a marcha, porque o primeiro que ven normalmente nestes casos son infeccións por virus, e eso xa pode provocar unha neumonía. Unha neumonía, ao fin e ao cabo, non é máis con a infección do tecido pulmonar, onde se intercambia o oxígeno e pasa ao sangue e chega ao resto do corpo. Cando temos unha neumonía que pode ser por virus, pode ser por bacterias ou pode ser incluso por fungos, o que acontece é que eso non pode ser. Por qué? Pois porque dentro das bolsiñas que son os alvéolos pulmonares, que son como vinchas, resulta que a parede engrósase e empeza a producir líquido pola inflamación debida ao bicho que hai aí dentro. Entonces, claro, non hai intercambio de oxígeno, non che chega, doiche, toses, tes pus e ainda por riba afogas. É cando nos falta que estamos... Como parece que non che dá para respirar, non? Exactamente, ademais tes fiebre, porque a fiebre é a reacción que ten o corpo contra o bicho. E cales son eses síntomas que temos que estar ben atentos para evitar esa neumonía e saberlle poñer freo antes de que chegue esta infección tan grave? Na primeira parte do asunto é o que nos pasa sempre cando nos enfriamos. Empezamos a ter fríos, un escalofríos no corpo, temos os músculos que nos doen, caso da gripe, febre bastante alta, cansanzo. Cando se convirte en neumonía, pode aparecer dificultades para respirar, tes unha tos moito máis que pode ser productiva ou non, ou sea, podes botar esputos ou non, pero sobre todo pode che doer. Empeza a sentir un cansanzo moi forte porque, o que decía antes, o oxígeno non chega ao sangue e o corpo cansa. Isto é como que non lle facemos caso ao corpo das alertas que nos manda, non? Porque se non ten unha gripe tal, que a gripe sempre se di hai que pasala e hai que curala, hai que estar na casa, pero claro, ti si, non, eu vou seguir facendo vida normal. Claro, iso agrávase e é cando ven infección e ven todo eso e chegaría o que é a neumonía, non? Claro, o que acontece é que hai... Estou dicindo ben, que eu estou preguntando, A mí corríxame, doutor, que eu... Hai unha regla xeral para todos os tipos de infeccións que vale para calquera. A primeira é o bicho, porque estamos todos rodeados de bichos e cheos de bichos. Pero non é agradable. Pero é así. Por eso a higiene... Algúns máis bichos que outros, está tranquilos aí na... Por eso a higiene é tan importante. A higiene é importante no senso de que hai que lavar ben as mans, hai que estar ben limpiño, porque estamos rodeados de bichos por todas as partes. Entón, primeiro o bicho. Ás veces, os bichos mutan. E ao mutar, collen a capacidade de facernos mal. Que é o que pasou co COVID, por exemplo, ou o que pasa ca gripe A. Tes o bicho que non che facía mal ningún, pero de repente faiche mal. Segundo, cantidad de bicho. E como podemos previr a cantidad de bicho? Primeiro, non acercándonos cando o tes. E segundo, esta cousiña que temos aquí. Estas mascariñas... Sí, que nos esqueceu moi rápido e... Os médicos, cando entramos no quirófano, levámoslo sempre. Tanto se temos unha cousa como se non a temos. O sea, que isto non é nada novo. Claro. Ou para non pegarlle ao doente que está aberto. O pobriño está aberto. É a terceira, a máis importante de todas. Por eso aparecen o que se chaman os grupos de risco, que son os cativos, que teñen unhas defensas que ainda están criando, ainda non a teñen madura, e os que xa temos unha edad, que temos o risco de que as nosas defensas están baixas. Dígamolo antes, non por ser habitual, non deixa ser perigosa cando falamos de neumonía, e, por certo, 90% dos falecidos por neumonía superan os 70 anos, así que especial atención ás persoas maiores, claro. Entonces agora decimos, bueno, eso como se para, non? Bueno, primeiro, estando sano, o que decía antes. Eso está moi ben, moi boa regulación. A xente, non enfermar, que tedes unha manía de poñervos enfermos, por favor. Eso decía un amigo meu, é que para facer vida sana fai falta estar moi sano. A segunda, e non menos importante, agora, que acontece nestes tempos? Primeiro, o frío, unha das cousas que fai, non nos damos conta, é que secache o nariz. Claro. O nariz é a primeira porta de defensa que ten o pulmón para que non lle entren porcalladas, incluindo virus e bacterias. Entón, cando ven o tempo frío, esa defensa primeira, de momento xa está baixa. A segunda, normalmente salimos pouco da casa ou imos a sitios onde hai moita xente xunta. Sí, centros comerciais, supermercados... Exactamente. Que é importante a máscara, non? O centros de saúde. Exactamente. E a terceira, que é a máis importante de todas. Hai que vacinarse. Sí. Eu xa sei que hai xente que non cree na vacina. Bueno, tamén hai xente que pensa que a terra é plana. Bueno, cada un pensa no que queira. Non, ti non creas, pero vacínate igual. Naturalmente que sí. Que non creas, sí. Pero por dúas razóns. A primeira, porque estás... A ver, quere decir que se te vacinas non vas ter nada? Non. A ver, que a xente pensa que a vacina é un medicamento. Non, a vacina non cura. A vacina é unha chamada de aviso ao corpo para dizer, coidado que ven. Entonces o corpo prepara as súas defensas e cando chega non te pilla dormindo.
Claro. Eso quere decir que non vai a entrar? Pode que sí, pode que non, depende das túas defensas. Claro, pero Pero vai nos fastidiar menos. Claro, e que nos explique. Totalmente, E eso vai sí. evitar que se tan virulenta e que non evolucionen nunha pneumonía, por exemplo. Exacto, exacto. Ese é o truco. Hai que vacinarse todos os anos. Pero que están chamando a Concha. É unha consulta para o doutor. Era consulta para Si é unha consulta para o doutor, pode atender, No, pero hai consulta, pero vou aproveitar. No, do móvil non lle vou ir, non se preocupe, pero antes aquí falamos... Bueno, como te chamas, amigo, perdona? Dolores Ferreiro Garea. Dolores. María Dolores, é igual. Bueno, Dolores vainos moi ben o nombre este, Sí, porque sí. usted que lle quería preguntar ao doutor, que lle pasa? Nada, é dar maus, pero que lle vou facer? Que... Aproveite que isto é gratis, ahora, Bueno. que isto está pagado polo programa. Bueno. Que lle pasa? Usted dicía que lle doía moito as maus Si, a noite. a noite, non? Polo día non? Claro, pero chame un radiobot, xa me dixo un médico que era moi doloroso, é. No, pero fala mellor da tele que da radio, usted explique. Bueno. Entonces, dolle moitas maus, pero solo pola noite, pero non lle deixa dormir, entonces, non, Dolores? Ai, non que me despertan, hombre, claro, porque tomo paracetamol, pero non... Non lle fai nada. Non fai nada, non. Aquí, cales, así, moi a boa pluma, que sei que habría que facer un estudo Pois máis. mira, primeiro que supoño que o seu médico xa lle dixo que ten e mandaría tomar algunha cousa. E a segunda, como di un amigo meu, isto é che cousa da pila. Claro. Da pila de anos que temos Ademais, enriba. é que pero non lle solta así, xa non son doutor. unha nena, claro. Ai, usted terá fácil 36. No, Ai, sí, 62 ou 82. Aproximadamente. Iba a dicir, Dolores, para ter 62 estás moi castigada. Pero para ser para 82, a verdad que está moi ben. Pero é verdad que dá, sí que hai cousas que hai veces que contra eso non se dá loitado, non? No, a ver, poden ser dúas cousas moi sinxelas así de repente. Pode ser artrosis, que é unha dos Ai, é osteoporosis. Ves, Claro. o sea que ainda me acordo de algo. Sí, E a sí. segunda, que tamén é bastante frecuente, é ter problemas de circulación. Entonces, enfríase as mans e as articulacións doen cando se enfrían as mans. O calor é unha das mellores maneiras que hai para poder combatir sin medicamentos eses asuntos. Pero- De feito, unha das cousas que aquí en Galicia Pero se fai eu, a moito... meterme na cama, cando me dán máis. claro, Pois claro. non se meta na cama. Con iso xa estaría resolto. O sea que o calor sí que podría ser como Sí. algo que... Sí, sí. Hai uns guantes con calefacción, Dolores. Hai que ir comprando uns Ai, deses. Ai, sí que os hai, sí que os hai. Sí, pero no tamén en Radio Voz, pero... Bueno, ahora todo é Radio Voz, Dolores. A ver. Non son para calquera eses guantes, Pero pues bueno. sí, Dolores. Bueno. Bueno, pues nada, Dolores, queda aclarada que Sí, sí.